Alfonso Rueda participou na clausura da Asamblea da Asociación Galega de Empresa Familiar, onde resaltou o papel destas na economía de Galicia e no desenvolvemento do tecido produtivo. Rueda destacou que máis do 90% das empresas galegas teñen base familiar, representan o 86% do PIB autonómico e xeran 600.000 postos de traballo. Estas compañías non só impulsan o crecemento económico, senón que tamén transmiten valores como a confianza, a estabilidade, a prudencia e a cultura do esforzo que identifican ao pobo galego. O presidente subliñou a importancia do diálogo social e a colaboración público-privada para afrontar retos como o absentismo laboral, a cobertura de vacantes, a formación para o emprego máis flexible ou o relevo xeracional. Que esto es un problema. Tiene ningún sentido decir que esto no afecta a nadie, que nos estamos inventando algo porque nos interesa inventarlo para, pues no sé, para hablar mal no se sabe de quién. Claro que es un problema y las administraciones estamos para resolver problemas. Y hay que afrontarlos de forma valiente. Y no tenemos ninguna varita mágica, pero desde luego lo que no funciona es no hacer nada. Neste marco, a Xunta vén de consolidar formalmente a Mesa de Diálogo Social de Galicia, na que todos os axentes traballarán de forma coordinada. Hemos aprobado la contratación urgente de 18 nuevos inspectores sanitarios para que se ocupen específicamente de este tema en colaboración con los que ya lo estaban haciendo. Eso, además, implica agilizar procesos, ver dónde hay deficiencias, darle autoridad, más autoridad a gente que hasta ahora no la tenía o no la tenía la suficiente, y ni ser demagógico, pero tampoco evitar ser realista. Entonces, una parte que nosotros tenemos que hacer, y yo sinceramente espero, por la cuenta que les trae, la colaboración de todos ustedes en intentar solucionar este problema, y la primera parte es decir que hay un problema. O presidente da Xunta asegurou que o goberno autonómico seguirá sendo un aliado das empresas familiares, porque cando estas prosperan, tamén o fai Galicia.